Entre amigos e familiares, Roberto Sánchez recibiu o pasado sábado o Villo de Ouro, nunha cea que se celebrou no Hotel Mogai en Chantada. Un premio co que a Asociación Cultural e Gastronómica Gluso-Galaica, en colaboración co Concello de Chantada, quere distinguir o traballo de persoas ou institucións que sobresaen na súa traxectoria profesional e que contribuíron á potenciación da comarca de Chantada. Antes da entrega de insignia, Ramón Porto fixo un pequeno repaso da traxectoria do empresario homenaxeado na 13ª edición do Villo de Ouro. Desde fai xa medio século, o amigo Roberto xunto con Pepe, con Sergio, con Luís e as súas consortes, que teñen tamén moita culpa, teñen o grupo empresarial do sector da automoción e do sector primario e de outros complementos máis importante, non solamente de Chantada a súa comarca, sino que se estende máis alá. Cerca de 40 persoas traballan neste grupo empresarial. Eso é moi importante. Pero Roberto vai máis alá, porque non solamente de pedras vive o home, e xunto coa súa muller Mercedes, e un grupo de 20 emprendedores fundan as postrimerías nos anos 90 unha televisión en Chantada. Xo das pedras ao campanario, eso é de tolos, o tiro unha televisión na comarca máis pequena de Galicia. Tienes que dar conta que só hai 10 televisións aproximadamente, con algunhas municipales, pero esas xa non son tan libres, tenas Chantada. Gracias a persoas como Roberto Sánchez e Mercedes. Eso é importantísimo. A deputada provincial socialista Pilar García Porto foi a encargada de poñerlle a insignia. Para min, como membro da Diputación, pero tamén como empresaria nova, é moi importante recoller o testigo daqueles que fixestes tanto por ter esta terra nun stand tan alto no que a nivel empresarial se refire, porque todos coñecemos Galicia, sabemos que para nós non é fácil e sabemos tamén das dificultades que ten a provincia de Lugo. Desde a Diputación somos conscientes deso e facemos o esforzo máis grande que podemos para comprometernos directamente co empresariado e cos emprendedores novos. Así o fixemos nos últimos orzamentos e estamos dispostos a facelo durante o que nos queda de mandato. Pero, sobre todo, darche a ti as gracias e a xente que, como a ti, se entregou desde moi novo hasta maior para enseñarnos a que temos que loitar por esta terra que é de todos. Moitas gracias. Enhorabuena. Seguidamente, Roberto Sánchez recibiu un diploma acreditativo do Villo de Ouro de mans do alcalde de Chantada, Manuel Lorenzo Varela. Dedicarllo aos meus pais por darme autonomía desde moi novo. Dedicarei tamén aos meus irmãos, aos meus 4 fillos, e a toda a familia. Compartilo coa miña muller e a todos os que nos acompañaron. Quero compartir. Moitas gracias por estar aquí. Despois de recibir o Villo, Roberto Sánchez, visiblemente emocionado, falou con Televinte. É moi emotivo, é moi importante para min porque están os pais, están os irmãos, está a familia, e depois os amigos que ves que se emocionan, igual que a min, e é un recuerdo que a verdad que me queda mo recuerdo e anímame a seguir traballando, porque este premio é por o meu historial, e non me vou cortar, vou seguir traballando. Nos tempos que estamos con crisis, a miña opinión é que nas crisis teñen algo positivo, e as crisis motivan o traballo.
e eu neste momento estou motivado para seguir traballando. Un galardón que contou co apoio do Concello. Pois é unha elección desde o meu punto de vista idónea. Eu dicía fai un ratiño cando me tocou dirixirlle unhas palabras e digo ahora tamén Roberto e outra xente, pero sobre todo el foi a primeira formación profesional que houve probablemente en Chantada. Eu dicía naquel intre moitos pais que quitaban os rapaces da escola chegaban pois aos talleres de Chantada e a estas empresas dicíndolle oye, podesme meter aí o meu rapaz para que vaya aprendendo algún oficio. Eu penso que isto foi o que fixo Roberto e outros tamén no mesmo senso, pero neste caso tocoulle a el porque se xubilou fai pouco tempo, vai un pouco dirigido a todos os irmãos e eu tamén falaba de unha familia excepcional porque estamos a falar de que estamos vendo 4 xeracións, os seus pais Manuel e Amadora, el e os seus 3 irmãos, os fillos dil, por exemplo, representados polo Queco e Andrés, e xa o neno pequeno Hugo e unha nena que ten, e os que virán de aquí en diante, pero estamos a falar de 4 xeracións que poden manter durante muchísimos anos unha empresa frutífera en Chantada que lle dá empleo a moita xente que boa falta nos fai, e eu que lles desexo desde este medio de comunicación que é diles tamén, que tamén hai que agradecer que desde un medio de comunicación libre estén espallando as noticias para que as poida ver todos os ciudadanos. Eu que diría que lles desexolles muchísima sorte e o futuro desta empresa que siga creando postos de traballo que lle vaya ben na zona polo ben deles e polo ben da zona tamén. Aproveitamos o momento para preguntarlle ao alcalde se Tele20 conta co apoio do Concello nestes momentos críticos para os medios de comunicación. Nós desde o Concello eu penso que os ciudadanos de Chantada neste intre, despois da experiencia que teñen con este medio de comunicación, non lles gustaría que se pechara. Nós vamos a poñer o noso graniño de area e esperemos que entre a Diputación, nós e aquelas persoas que poidan facer publicidade a través deste medio, que tamén é unha maneira de axudar a que se manteña, vámoslo intentar. Porque tamén me dicía Mercedes, dice, oye, e por que non acolledes para facela municipal? Eu facía a seguinte, daba a seguinte resposta. Desde a municipalidade, ainda que eu me comprometería a que fora un medio totalmente libre para que por esta micro, por esta alcachofa, como se lle chama, que poidera falar todo o mundo, pero non suele ser así. Eu penso que está moito mellor pois nunha empresa privada que en todo caso está libre de calquera especulación. E, bueno, pois vamos a axudala desde as nosas posibilidades. Non van a ser grandes, pero intentaremos facer o máximo que poidamos. Deste xeito rematamos as entrevistas do acto da entrega do Billó de Ouro 2011, tras o cal Roberto Sánchez pasa a engrosar a lista dos distinguidos con este galardón. Un premio que se celebrou por primeira vez no 1997 e co que foron homenaxeados diferentes persoeiros e empresarios chantadinos, como Miguel Areán, Javier e Juan Méndez Otero, Buciños, Víctor Portomeñe ou recentemente finado Faustino Fernández Vázquez.